A reina das ciencias do século XIX. Mary Somerville foi astrónoma, matemática, geógrafa, escritora e científica autodidacta. A través da súa obra, moi prolífica e multidisciplinar, contribuíu a difundir a ciencia en todos os seus campos. Destacou polo estilo sencillo, riguroso e didáctico, co que conseguiu facer da ciencia algo asequible para todos. Seus libros foron utilizados como libros de texto en Inglaterra hasta principios do século XX. Luchou durante toda a súa vida por conseguir o dereito ao sufraxo e ao acceso á educación das mulleres. En 1827, Lord Henry Brougham, presidente da Cámara dos Lores, anima a Mary a traducir a obra de Laplace, La mecánica celeste, que estudia o sistema solar utilizando as teorías de Newton. Ela duda da súa capacidade para facer este traballo e só accede ante a insistencia deste e do seu marido, coa condición de que se o seu traballo non é o suficientemente bo, faríano destruir. A súa aportación foi máis que unha traducción, un compendio de desarrollo matemático e de ideas fundamentais de física, escritos de forma sencilla e comprensible, con explicacións nas que utilizan sencillos dibuxos. Convertiuse en imprescindible para entender a obra de Laplace. O preámbulo inclúe unha síntesis de todas as matemáticas necesarias para entender a obra, con opinións propias e explicacións destinadas á divulgación de ideas científicas para xente non experta. Laplace, no seu Tratado de Mecánica, establecía que os movimentos planetarios eran estables e as perturbacións producidas en esos movimentos eran producidas pola influencia mutua dos planetas ou por corpos externos. Mary Somerville deduce, tan só con razoamentos matemáticos, que debía haber un planeta máis a añadir á lista dos conocidos hasta entonces, que era o que causaba alteracións na órbita de Urano. Os datos aportados en este tratado posibilitaron a localización de Neptuno por John Adams. En 1834 escribe La conexión de las ciencias físicas, explicación científica do funcionamento e das forzas que moven o universo. Interpretou os fundamentales tratados matemáticos existentes. Baixou unha linguaxe sencilla, sen perder o rigor científico que a caracterizaba. Traballou sobre os estudios de W. Chadni, sobre as placas vibratorias, nos que tamén investigaba Sophie Germain, e dibuixou sencillos diagramas explicativos de estes experimentos realizados. En 1848 escribeu Physical Geography, obra da que se publicaron 7 edicións. Antes de que vira a luz, Mary quixo queimalo, algo que evitaron o seu marido e J. Herschel. Este libro explica os fenómenos naturales e as relacións entre seres vivos. Foi duramente criticado por parte da Iglesia e a clase política. En 1865 publica un dos seus últimos libros, sobre a ciencia molecular e microscópica, donde profundiza no mundo microscópico buscando explicar a composición da materia, o fenómeno da calor e os movementos vibratorios. Aos 89 anos comeza a escribir a súa autobiografía, Recuerdos personales, donde rememora anécdotas da súa vida, pero tamén expón a súa división filosófica do mundo, a súa actitude ante o mundo e as ciencias, sobre o papel da muller en ámbito científico.